Bueno, bo día de novo. Nunca pensei que lle diría isto desde esta tribuna, señora Mato, pero vostede certamente me mata cada vez, e non é de amor, eh? Non é de amor, é de desleixo coa actividade política e da súa consellería, porque, claro, un que viviu con Barrio Sésamo bota en falta un Barrio Sésamo para responsables políticos, donde lle expliquen que é esquerda e dereita, donde lle expliquen que é maioría social e minoría social, donde lle expliquen que é unha marea. Mareas son estes que votaron o seu amigo Negreira do Concello da Coruña, por exemplo, non? De dicir, está ben que un sea responsable político, pero cando menos debería demostrar un pouco de interese pola realidade política deste país. Pero tamén sobre a realidade política dos seus administrados, porque vostede é responsable de emprego deste país. E, dende logo, un non pode consentir que veña vostede aquí a defender unha realidade que é falsa. É falsa. Vostede dixo que a oposición enganaba, pero non deu ni un solo dato de en que enganaba. Pero lle dou o dato da EPA. Solamente neste trimestre, da EPA, 12.900 empregos menos en Galicia. Ese é un dato da EPA que é moi palmario. Se vostede non é capaz de distinguir que disminúe as cifras de rexistro do paro, mentre disminuye tamén o número de empregos, é que vostede ten un problema, entonces, de comprensión lingüística, como teño eu ás veces. E iso significa, en moitos casos, que neste país se está marchando a xente, se está desanimando, non se apunta ás listas do paro. Por qué? Porque non hai alternativa coas súas políticas. E, home, señor Tellado, sinceramente, o noto vostede mareado. Está mareado e recupera o seu discurso de sempre, precisamente hoxe, creo que non é o día. Non é o día para que vostede vaya a falar de Andalucía. Fálenos de Madrid, de Barcelona, do seu Ferrol. Fálenos desas cousas. Non vaya vostede o de sempre, que somos apocalípticos. A oposición é apocalíptica. A cidadanía tamén é apocalíptica porque os quere barrer do medio. É tan apocalíptica que eu hoxe tiven que pensármelo moito, moito, de non coller os manguitos e un flotrador e entregarlle unha a cada un dos membros do PP hoxe. O pensei, tiña na casa, pois teño bastantes. Pero non quixen facelo, porque a realidade é que hoxe vostedes están sí afogando, pero durante moito tempo afogaron a xente. Afogaron a todos esos desempregados que hoxe viven por debaixo do limiar da pobreza. Afogaron a esos traballadores que hoxe son traballadores pobres, que non existían antes de que vostedes chegasen aos gobernos. Afogaron a todos esos que lles quitaron os seus salarios para entregarlle aos grandes empresarios. Porque explíquenme vostedes, como nun lugar onde se dice que é unha barbaridade o pacto do 1% de incremento salarial, as empresas do IBEX 35 incrementaron os beneficios un 49%. A desigualdade provocada por vostedes, aqueles que teñen paraísos fiscais, gañan un 49% máis. As familias, os traballadores, os pensionistas, os empregados están na miseria pola súa culpa, pola súas políticas, por plan de emprego que nin sequera leeron. Por que é indecente que non lean os plans de emprego? Porque hoxe falamos deste pape, que, por certo, está colgado na página web do Ministerio, non da Consellería, o cual é unha indecencia en términos políticos. É unha indecencia en términos políticos. E o responsable de emprego do PP ven aquí sin mirar, e dice que este pape do que falemos hoxe, para o que pediu a comparecencia, que nunca vai a petición da oposición, sino a petición propia do que dá gana esta conselleira. Resulta que non ten ningún solo programa destinado a maiores de 45 anos, esos que son excluídos do mercado laboral e condenados ao paro de por vida. Donde está? Dígame calé. No eixo 3, opcións de emprego, dos 17 programas, ningún solo, dos que falamos hoxe, ningún solo. En cambio, estes eixos sí que contemplan un programa específico para perseguir os desempregados, para perseguilos. Esos desempregados que cobran 400 e pico euros, vostedes os persiguen, porque claro, os de 400 e pico defraudan, Bárcenas no. O Partido Popular tampouco, pero os de 425 hai que perseguilos. Son indecentes en términos políticos, porque persiguen o débil, masacran o débil, mentre permiten que as grandes industrias incrementen os seus beneficios por políticas como a súa. Por certo, o mareo non sei se lle vende cando aporreaba as portas da facultade, cando era membro dos CAF. Non sei se lle vende eso, porque eso tamén é que saber de onde ven cada un, para ter claro de onde ven cada un e de como un é capaz de ser mamporrero do CAF e de repente se manporreron das políticas do PP. Bueno, pois cada un terá os seus principios. Eu os teño moi claros. Parece que moitos do Partido Popular non os teñen tan claros. A realidade é que vostede non expuxo nin encima da mesa ninguna sobre as medidas concretas que van a servir para cambiar as cousas. Porque lle dou outro dato. Eses datos que significan 13.000 empregos menos en un trimestre veñen dun plan de emprego calcado a este do ano anterior. Calcado. Donde apenas hai modificacións. Por tanto, vostedes insisten no erro, nesas políticas de emprego que levan a este país ao desastre, que levan a este país a unhas cifras inaceptables de emprego e, sobre todo, de subemprego.
¿Dónde está o programa para controlar que os seres se cumplan as xornadas laborais? ¿Dónde está o programa para controlar as horas extras sin cobradas? Pois eso é o que reclamamos desde esta opción. E, por certo, trataremos de traerlle algún DVD para que distinga dónde está unha marea e dónde non. Moitas gracias.